A palabra rede e redeira ten a definición de persoa encargada de amañar ou facer redes. A súa orixe é un derivado da palabra rede, que provén de rete retis do latín, que significa malla de hilo para pescar. Os seus usos na actualidade é o que tivo ao longo da súa historia como palabra, que é a de oficio, como a súa propia definición indica. A súa familia léxica é rede, redefol, e palabras noutros idiomas. En inglés e en alemán dixe netmaker, que tamén pode dicirse en español, xa que tampouco hai unha traducción exacta, e logo en portugués, catalán, francés e éuscaro non ten traducción.